Boas tardes, galegos, galegas e xente del mundo. Mirad, nunca vos fijaste no cartel do gasoil? Mirad que todo acaba en 9, E vos diredes, é normal como nos supermercados, sí, pero nos supermercados acaba as dúas últimas cifras en 9, que céntimos hai para devolver. Pero aí o último céntimo que hai, que o céntimo dividido en 10 non o hai. É dicir, o tipo nunca che pode cobrar exacto, sempre redondea para arriba. Outro día fixen a probeu e botando 5 litros de gasolina, porque non sempre votamos por euros, pero dixen, bótame 5 litros mallaos. Botou tipo 5 litros mallaos e a máquina xa automáticamente redondea para arriba, é dicir, fixen a conta e medio céntimo me cobraba maiores. Cuidado, que en toda a xente é moito dinheiro. E despois é un tipo que ten que pôr os pesos dos produtos todos exactos, senón os sanción xa. Aquí hai unha trampita, unha trampita clara, cuidado, Iso porque pos, mira, a simploma baixo, 2,009. Para que pon iso se non se pode cobrar exactamente iso? Xa che ten que cobrar 2,001. É inviable que che pone iso, xe é unha trampa, en moitos litros, é moito dinheiro, cuidado, é unha gañaparros, Cuidado, A vida dura, e máis que se vai por,